Ola errantes, benvidos, gracias por estar aí. No anterior capítulo visitamos a Cascada da Groba e os muiños de Bade, e hoxe continuamos. Agora diríxome a un pobo aparentemente aislado, pasando por un antigo mosteiro para logo terminar nun mirador. E continuo na parroquia do Cerdal, agora pola M1055 para logo desviarme á comarcal M509 e continuar para logo desviarme na parroquia de Tallao, o mirador de Tallao. Polo que, esperando que vos agrade, intro e o leo. Achegándome xa ao mosteiro da Nosa Señora de Mosteiró, decir que a data máis relevante donde hai datos é no século X. Son os benedictinos os que fundan o mosteiro, que abandonan, que despois varias ordes religiosas habitan e reconstrúen e fixeron añadidos ata o século XIX, pero quedou abandonado no ano 1834. Dicen que na década dos 90 houve un proxecto para reformalo en hotel, pero o falecemento do ideador impediu esta obra. Agora consérvase ben só a fachada, todo o demais está en ruínas. Pero as vistas tamén son moi boas dende aquí. Diríxome á parroquia de Tallao. Tallao divídese en dúas partes, o Tallao de arriba e Tallao de abaixo. Esta parroquia, me comentan os veciños, que foi agregada á parroquia da Gandra. O motivo é porque hai pouca densidade de población. Isto foi, parece ser, a partir do ano 2013. En Tallao, pois, se queredes vir visitar, hai as persoas que lle gusta o senderismo, o ciclismo, hacia arriba hai unhas pequenas rutas que son bastante agradables de facer. E o dentro en Tallao, e o camiño, como podedes observar, é un camiño empedrado. Detéñome no Café da Rosa, unha boa charla con persoas do pobo e un bo tentempié, sigo o camiño hacia a capela. Ao lado da comarcal M509 está a capela do Noso Señor do Socorro, un sitio onde pararse un momento non quita que poidas descansar ou simplemente admirar outro protagonista que aquí hai, que é este sobreiro. E agora un pouco de carretera asfaltada para xa aquí non moi lonxe
meterme por un cruce e chegar ao mirador. E xa aquí no mirador, no Alto do Miño de Portugal, vista panorámica para a parte sur do concello de Valença do Miño, en Portugal, distrito de Viana do Castelo, e o Val do Miño fronterizo en España. E ata aquí chegamos hoxe, a Anduriña e eu. Agradecer ao home, o dono dos muiños de Bade, por todos os seus comentarios para chegar a estes sitios, e agradecervos a vos tamén por estar aí. Se tendes algunha dúbida podedes preguntar nos comentarios, e decir que a natureza sempre está aquí para ensinarnos que ao final somos un pouquiño dela repartida en todo o mundo. Sen máis, saúdos da Anduriña e do Errante. Ata a próxima!